A saúde mental será a temática do primeiro concurso de relatos breves Ecos da Mente que convoca a Asociación Acreva en colaboración co Concello de Ribeira. Ademais de conmemorar o Día Mundial da Saúde Mental, que se celebra o 10 de outubro, pretenden con esta iniciativa implicar a mocidade e coñecer o seu punto de vista nesta complexa problemática. A idea é que verse sobre aspectos da saúde mental, non sobre a mocidade, non? Neste caso, pois, que ideas ou que suxerencias ten arredor, vale, da saúde mental. Parécenos que é un xeito tamén de falar da saúde mental dun xeito así máis distendido e danos a sensación de que pode ser unha actividade que ao final repercuta positivamente, non? En poñer, non, o punto de mira na saúde e nas persoas mozas. Ademais de convidar aos centros educativos, poderase participar tamén no certame de xeito libre, nas distintas categorías para mozos e adultos. Haberá premios para os gañadores en cada unha delas, consistentes en vales de compra e lotes de artesanía da asociación. Vai a ser uns traballos que se van a ofertar a colexios, pero tamén ao público en xeral, poderán participar todo o que queira, e basearanse cunha temática que trata sobre a saúde mental en todos os seus aspectos. Enfermidades, estigmatización e presuízos, así como todo relacionado aquilo con nesta temática. O prazo de presentación rematará o 16 de outubro e a entrega de premios realizarase o día 25. Os traballos non deberán exceder as 1000 palabras, incluindo o título. Os interesados poderán consultar as bases na páxina web do Concello de Ribeira ou da Asociación Acreva.